Hola, que tal? Supoño que igual que antes escoitaradesme perfectamente, non? Sí, sí. Sí, sí. Todo correcto. Bueno, antes de nada darvos as grazas por estar nesta conversa de Orgullo Galego, aparte, vos estimirades hai 2 anos, se non me equivoco, nese proxecto do Reino de Galiza que se desenvolveu conjuntamente coa Deputación da Coruña. Entón, nada, eso en primeiro lugar, pois darvos as grazas e honrado por tervos por aquí. Moitas grazas Gracias a ti por convidarnos. Efectivamente, claro que sí. Nada, hoxe, como decía, vamos a falar deste libro que os reis e as raíñas a Galiza, 1000 anos un reino de seu, que teño por aquí, que pode ver a xente que está aí conectada e que, bueno, e a xente que nos estará escoitando xa posteriormente no podcast. Pode ver, buscar o libro en Google, pode verlo nas nosas redes, etcétera. Entón, antes de entrar un poquinho pois en profundidade co libro, quería preguntarvos brevemente 3 cuestións arredor del, non? O primeiro é por que decidistes sacar este libro, non? Titulado Reis e Raíñas a Galiza. Ben, un pouco respondeu a unha vontade divulgativa. Nós pensábamos que esta era unha historia que había que contar, que era unha historia descoñecida, pero tamén o que pretendíamos con ele era socializala. Mas tamén nace dun compromiso, non? E o compromiso pois era recuperar un relato que na historiografía oficial non existía. Cando empezamos a falar sobre a necesidade de facer esta publicación, os tres partíamos de unha idea, e a idea era que non había algo semellante, que existían traballos sobre os reis elaborado no ámbito leonés, existían traballos sobre os reis mesmo elaborado no ámbito asturiano, no ámbito aragonés, no ámbito catalán, e non nos atopábamos con un traballo homologable e asequible ao gran público para o caso de Galicia. E logo creo que isto hai unha terceira razón que eu tamén quero poñer en valor, que un pouco tamén o noso traballo aquí emparenta co mellor da historiografía galega, non? Salvando as distancias. Cando Viceto ou Murguía comenzan a elaborar os seus traballos, eles son conscientes, por unha banda, de que tenen que cubrir un baleiro, pero por outra banda tamén teñen claro que é necesario articular un relato distinto respecto do que era a historiografía dominante, non? A historiografía que se estaba construindo de xeito paralelo ao que era a construcción do Estado español polos liberais no século XIX. Bueno, pois neste caso creo que hai unha idea tamén nese sentido, non? Salvando as distancias e a calidade dos nosos traballos respecto do que son a calidade de dous mestres como de Murguía e Viceto, que é a necesidade de cubrir, pois, si queremos ese baleiro e tamén a animar a que se afonde pois, no que é esta liña de traballo por outra xente. Tamén, eso, preguntarvos un pouco porque, prologuista do libro eu vou non pronunciar mal seguro, Simon Dougherty, profesor en Historia Nova York e Estados Unidos, entón quería preguntarvos un pouquiño por que contastes con esta persoa, non? Que, se non me equivoco, xa ten falado noutras ocasións sobre o Reino de Galiza. Pois, a ver, fundamentalmente Simon coñecémolo no Congreso Internacional sobre o Reino de Galiza organizado por Anselmo López Carreira, creo que foi o ano pasado. Ali, a parte do que el expuxo, do que el comentaba, sobre todo da época que máis coñece, que sobre todo son os séculos 11 a 13, se queremos, pois pareceunos interesantísimo, entre outras razóns, porque primeiro é un coñecedor, é un experto sobre a historia de Sancha de Galicia e Fernando I de Castelo, que sería o primeiro rei de Castela. Tivo unha sensibilidade especial, non solamente co feito histórico galego, que dicía que sen dúbida existiu un reino e sen dúbida primeiro Galicia e despois o resto. E, aparte, pois, a súa ponencia, a súa exposición foi, aparte de brillantísima, no noso propio idioma, que nos fai, polo menos cavilar, porque moita xente daqui non somos quen de facer as nosas teses de doutoramento en galego, en cambio ven unha persoa da Universidade de Oxford en Estados Unidos cun galego, non digo correctísimo, pero
moi ben falado. Ante ese feito, primeiro, a capacidade del documental, a súa formación e a súa trascendencia incluso internacional, e despois o feito de ser sensible con o noso idioma e coa nosa cultura, pois eu creo que era a persoa idónea, sen dúbida. Sobre o libro, unha das preguntas que tiña, non é un pouco pois que semellanzas e diferencias ten o que sacara Anselmo López Carreira hai uns anos, porque polo menos o que eu teño de referencia e o que teño comigo dende hai uns anos, e que, se non me equivoco, ademais, a día de hoxe está descatalogado, pero sí que nestes traballos sobre os reis e raíñas, que realmente non hai tanto, eu polo menos era o único que coñecía. Entón, un pouquiño eso, que semellanzas e diferencias hai, non? Ben, falas do libro O Rei de Galicia, non? Que sacara Anselmo, Sí. foi o primeiro, non? Desas características. Pois Sí. eu penso que, quero dicir, nós, lógicamente, bebemos de investigadores anteriores, un pouco como decía Ramón, non? A parte dos clásicos, pois nós, lógicamente, pois tamén vamos bebendo un pouco das fontes que ao longo de todo o século XX, especialmente nas últimas décadas, pois foron avanzando moito neste eido, non? E desde logo, claro, o traballo de Anselmo pois é unha referencia, non? Eu creo que a diferenza de Reis de Galicia ou do Reis de Galicia que publicara el, o noso, pois, creo que son cosas complementarias. Creo que se podría entender como publicacións complementarias, non? Son as dúas obras moi divulgativas, sen perder, lógicamente, o rigor histórico, mas, por exemplo, na nosa pois sí que se dá un poquinho máis de... É dicir, temos máis capacidade para falar de máis cousas, ou máis caracteres, outro tipo de publicación un poquinho máis que era un poquinho máis especializada, non? Aínda que, desde o meu punto de vista, as dúas son complementarias e ademais cada unha digamos, para un público distinto, non? Eu un pouco é o que vexo, non? Sí que é verdade que despois saíron algún outro tipo de publicacións, mas eu concretamente estou moi satisfeito polo traballo que fixemos, porque penso que un pouco que dicía tamén Ramón, non? Que había ese oco, e que ese oco, pois, témolo que ir enchendo todos e todas. E entrando xa un pouco en materia no libro, bueno, eu vou a tocar así, bueno, pinceladas, non por enriba, porque a idea é tamén pois que a xente poida compralo, poida lelo con máis calma, non? Pero sí quería comezar un pouco pois co período suevo, coa monarquía sueva, non? Porque é un período descoñecido, aínda que a día de hoxe sí que nestes últimos anos hai moitísimos esforzos para divulgar e dar a coñecer este período, non? Pero sí que a vez falase, non, como que a monarquía sueva, o reino suevo, digamos, é un período brillante e moi ben documentado, non? Entón, quería preguntar por qué. Ben, a ver, temos que un pouco contextualizar, non? Sí que é verdade que é un período ben documentado, pero, ollo, no que ten que ver ou no relativo a como estaba documentada nese momento a historia, non? Falamos do Imperio Romano ou, digamos, desas últimas décadas do Imperio Romano, non? Entón, tendo en conta isto, dentro da pouca información que en algúns casos hai, temos a gran sorte, de que nós, pois, sí que temos bastante ben documentados eses anos, esas primeiras décadas. Tamén hai que dicilo, grazas a unha persoa fundamental nese momento que é Idacio, non? Que é o autor dese cronicón, que é unha peza impresionante, non? Para esa época. E despois, pois, temos outra serie de autores que tamén nos van dando, pois, esta información. Sí que é verdade que, por exemplo, todo isto contrasta cunhas décadas un poquinho máis tarde, non? Ou, por exemplo, se falamos do século VIII, case podemos decir que é paradigmático ou, en certo modo, pois, a pouca información que hai nese momento, no resto de Europa chamanlle os séculos escuros, casualmente, a esa época, e nós, pois, temos un poquinho máis de información antes. É dicir, temos máis información antes que despois, non? O cal non deixa de ser un pouco paradoxal, non? Pero sí, desde logo é brillante porque tamén temos información para poder asentar isto, non? É dicir, esta afirmación é brillante no sentido de que se levan a cabo moitos cambios, levanse a cabo, establecese a propia monarquía, desde logo é un momento que é fundamental, non? Por lo menos para entender a nosa historia, desde logo é fundamental.
E tamén algo que, bueno, quería preguntarvos, non? Que, claro, lendo novamente agora a pregunta, vexo que, claro, aquí pregunto moitísimo, moi xenérico, un período moi amplo, que é a respecto de, bueno, as características que tiñan os monarcas suevos, claro, ao final cada monarca pues, tería a súa circunstancias, o seu momento histórico, non? É un pouco eso, as características que tiñan os monarcas suevos e, sobre todo, e especificado ao final, isto é unha anotación propia, non? De non ten por que ser así, non? Pero si foi quizás Requiario o rei máis importante, o máis transformador, non? Sei que ao final poñer estas etiquetas é complexo, pero polo menos a mí, na miña perspectiva dunha persoa que é aficionada á historia, sí que me parecen. Outros dirán que non, pero... Non, está ben, claro que sí. No que ten que ver coas características, claro, ata certo punto complicado, non? Por moitas razóns, non? É dicir, atopar unha serie de características comuns pode ser difícil, non? Por exemplo, os primeiros reis, caso do primeiro rei que temos aquí, que é Hermerico, claro, estamos falando dunha persoa que nace en Germania, vive nun mundo completamente distinto, nun contexto xeográfico radicalmente distinto, chega aquí, dicir, digamos que a súa, digamos, o seu cometido, ou polo menos o que lle deparaba a historia, pois era chegar a Braga, establecerse ali co seu povo, intentar que, asentar tamén o seu dominio, é dicir, ten unhas circunstancias moi especiais, non? O seu fillo, Requila, pois en certo modo tamén podemos dicir que tamén vive unhas circunstancias especiais. Posiblemente, non o sabemos con toda certeza, mas, quero dicir, atendendo un pouco os anos, entendemos que seguramente tamén naceu fora, este rei pois, leva a cabo unha serie de conquistas, de anexións que son moi importantes, non? Entón, quero dicir, cada un pois, vai tendo o seu momento, no momento da guerra civil ou das diferentes guerras que hai, décadas máis tarde, pois vivimos outro contexto distinto, prácticamente só sabemos nomes, e xa no último período do Reino Seu, pois aí vemos algo completamente distinto, un reino moito máis maduro, con persoas intelectuais que están de man da monarquía, non? Por exemplo, o caso de Martín de Dume, é dicir, van cambiando. Por lo tanto, sería difícil dar unhas pinceladas únicas. Mas sí que, por exemplo, no caso de Requiario, sí que podemos decir que, claro, o reinado de Requiario é excepcional por moitos motivos, non? A acuñación de moeda, a adopción do cristianismo, etc. Mas tamén non podemos perder de vista que son poucos anos. É dicir, estamos falando máis ou menos de uns 8 anos, é dicir, é pouco tempo. E desde o meu punto de vista, se cadra poden ser máis influentes, se quero dicir desta maneira. É dicir, a Galicia actual é máis bebedora se cadra das últimas décadas do Reino Suevo, non? Falamos de San Martín de Dume, ou, bueno, en fin, reis como Teodomiro, Miro, é dicir, se cadra puderon ter máis importancia ou máis relevo histórico para nós, na actualidade. Ademais, supoño que eran reis xa, claro, nacidos aquí, non? A respecto dos primeiros, lóxicamente. Efectivamente, o caso de Requiario, polo menos o caso de Requiario, non? Enténdese que era polos anos, non? Un pouco por como podemos facer esa conta, pois entendemos que era unha persoa que nace aquí, non sabemos exactamente tampouco nin a súa familia, non sabemos exactamente quen era a nai, é dicir, faltanos moita información. Era sueva, non o era, é dicir, é complicado saber todo isto. O que sí que sabemos é que xa hai unha converxencia, é dicir, xa hai unha paz establecida entre os galaicos, entre os nativos, estas xentes que vienen de fora, que son os suevos, e que aí sí que se empeza a dar unha converxencia, unha serie de sinerxias, que ao final pois son as que as responsables desa creación, non? De que todo ao final acabe funcionando, non? Nese reino da Galicia, de Galicia, como queramos chamar. E tamén no final do período do Reino Suevo, non? Coa súa derrota mans os visigodos, claro, quere preguntar un pouco eso, que sucedeu co Reino de Galiza con esa derrota mans os visigodos, porque, claro, vemos un pouco a historiografía española, non? Hai quen di que xa que a Hispania romana é España, por lo tanto, aí empeza España, outros que din que, bueno, que o Reino Suevo foi un reino moi breve, pero logo xa o berce de España está nese reino visigodo, non?
Entón, un pouquiño, pois, eso que sucedeu nesa fin do reino suevo nesa toma do poder polos visigodos, non? Sí, a ver, básicamente, polo que sabemos polas crónicas e polos diferentes autores que en ese momento, sabemos que Leovisildo era o rei de Hispania, era o rei visigodo de Hispania, digamos que aproveita un momento de debilidade político, non? En Galiza, non? É dicir, hai un rei que é moi noviño, vale? Que neste caso é o fillo de Miro, ven outro nobre chamado Andeca ou Audeca, vale? É dicir, ele aproveita ese momento de convulsión interna para entrar finalmente en Braga, non? E facerse co reino, pero claro, faise con unha nova entidade. E isto tamén hai que suliñalo, non? É dicir, despois, no que ten que ver cos textos xurídicos ou legislativos dos visigodos, vese perfectamente, é dicir, está moi ben establecido que hai unha unidade, hai un territorio que é Hispania, outro que eles chaman Galia, ainda que en realidade non era toda Galia, ni moito menos, porque estaban máis dos francos, senón que era un cachiño máis pequerrechiño, non? Que era o sur, que era Septimania, e finalmente eles recoñecen, como con total normalidade, que outra entidade dentro dese grande estado ou desa monarquía, pois é a galaica, non? É dicir, mantense esa identidade, mantense esa unidade, ainda que ao longo do tempo, pois eles tamén intentarán debilitala, tamén hai que dicirlo, recurtan o territorio, administran con unha serie de duques, chaman os duques desta maneira, non? É dicir, gobernadores, desde logo, pois, hai un cambio, mas non existe esa é dicir, non hai esa orixe, por así dicilo, mítica, que despois se entende así na idade media, non? Especialmente desde Castela, de entender o cerne. Iso, digamos, que ten detrás unha historia política que ha de xustificar unha suposta hegemonía de Toledo, etcétera, etcétera, mas iso daría para moito tempo. Preguntan por aquí varias cousas, bueno, un comentario que di moi boas aquí acompañando dentro do Brasil. Preguntan tamén se haberá unha segunda edición ou non está na man dos autores. Bueno, eu entendo que o libro, claro, ainda acaba de sair, non? O sea, se ainda está disponible nas librerías, claro. Sí, Contestou eu que Sí, contesta ti. está Escoita, non sei se cousa miña, escoitache... non se escoita moi ben, non? mal. A ver agora? A ver, Agora nada, sí. que comentaba que a edición basicamente, bueno, vendeuse moi ben, houve unha presentación de momento en Compostela, e o que sabemos é que basicamente está case toda distribuída, estáse valorando ou non se saca unha segunda edición, eso podemos de momento indicar, e aí ten que falar a editora, que é a que realmente terá potestade sobre o asunto, pero de principio todo apunta a que bueno, o público está interesado nesta obra. A parte, a presentación de Compostela foi estivo rebosar. Eu creo que tranquilamente unhas 100 persoas habías un sábado ás 12 da mañá. Sí, eso mostra un pouco o interese que hai. Se hai xente que está entrando, deixo por aquí novamente, podes ver o libro aí. Pero sí, por lo menos eu merquei a semana pasada, ainda había exemplares, entón, bueno, ainda se pode mercar, non? Entón, tamén outra pregunta que deixaban por aquí e é a respecto do período suevo, cales serían os fitos, digamos, máis importantes, non? Ou din fitos máis importantes ou digamos, que herdanza hai a día de hoxe que nos viñera daquela época? Pois é unha pregunta, é moi boa pregunta. Unha resposta rápida podería ser a seguinte. Eu, desde o meu punto de vista, creo que se aínda existe, ou polo menos, se en certo modo aínda sigue a existir a idea de Galicia, de Galiza, é grazas, en certo modo, á existencia do reino. É dicir, por menos establecido, lóxicamente, en tempos suevos. Pensemos simplemente no resto de provincias, non? Que existían no Imperio Romano, concretamente o sur dos Pirineos, non? É dicir, a Lusitania, a Cartagineses, a Tarraconense, é dicir, non queda nada diso. A Galicia sí. E iso é
precisamente porque existe unha continuidade, é dicir, se a Galaequia finalmente pois, pasase a ser simplemente pois conquistada por outro tipo de povos ou o que fora, é dicir, que non houbera aquí un poder hexemónico, vale, e identificado co lugar, pois posiblemente pois sería unha cousa do pasado, non? É dicir, a Galaequia ou Galiza, como queiramos chamar, chamaríamos de outro lado ou da outra forma, mas seguramente non existiría, non? O que é toda a administración eclesiástica, aínda que debe previamente, ou mellor dito, de momentos previos a chegada dos xogos, son os xogos os que institucionalizan todo isto, non? Pensemos, por exemplo, na herdanza intelectual de San Martín de Dume ou de Ignacio, dicir, claro que foi fundamental. Eu, desde o meu punto de vista, o máis importante creo que é a propia continuidade da idea de Galiza, non? Din por aquí que hai quen defende que o reino suevo é o antepasado do Estado portugués. Home, iso sería un pouco máis complicado explicar, non? O Estado portugués, pois, é ben sabido que nace no século XII, digamos que as circunstancias pois, tamén son ben sabidas. É dicir, lógicamente, podemos pensar que sí, estaba ali en Braga, efectivamente, a capital sueva, mas non existía Portugal nese momento. Portugal, pois, digamos que lle toca digamos, o seu momento moito tempo despois, non? Ou varios séculos despois. Sí, sí. Logo tamén, algo que no que eu teño interese, non? Que porque supoño que tamén hai moi pouca información crónica esa época, non? Nese período que vai, pois, dende a queda, digamos, os visigodos, a chegada dos musulmáns á Península Ibérica, o sea, neses momentos, un pouco, pois, que sucedía, que pasaba, digamos, no reino de Galiza. Iso é tan boa pregunta que aínda o mundo historiográfico aínda se segue a preguntar que foi exactamente o que sucedeu, non? Entón, o que sí que sabemos é que hai unha serie de crónicas que a maior parte da historia, ou como se nos contou, está baseada nesas crónicas, mas que esas crónicas foron escritas moito tempo despois deses sucesos. E que todas elas estaban, en certo modo, encaminhadas a legitimar a unha única persoa ou a unha liñaxe, se quere dicir desta maneira, non? Falamos de Afonso III. E Afonso III, pois, acaba o reinado no ano 910, así que nada máis que temos que botar unhas contas para ver que tempo pasou, non? É dicir, ata que punto podemos fiarnos de toda esa información? Pois, iso, desde logo, pois, hai que fiar moi suavemente aí, non? Desde logo, o que sí que sabemos é que hai unha confrontación entre nobres dentro da propia Galicia, porque, dicir, hai un valero de poder, os visigodos son derrotados, os andalusís non chegan a impor completamente o seu control aquí, por lo tanto, digamos que hai unha conflictividade interna, basicamente, entre as diferentes familias aristócratas dos caras, que sabemos moi pouco, en realidad. Mira, tamén outra pregunta que me envían é sobre os musulmáns chegaron en algún momento a entrar en territorio da Galicia, ou seja, entrar non, entendo non como saqueo, sino nesa, digamos, nesa extensión cara ao norte da península, se en algún momento estiveron, de que fosen meses, días ou anos, no territorio galego. Outra vez é dicir, é moi difícil determinar, claro, é que é moi difícil determinar. Todo apunta que posiblemente sí que houve incursións, vamos, é dicir, entra dentro da lógica, non? Evidentemente. Claro. Mesmo tamén se di pois, que había gobernadores en Xixón, é dicir, hai unha serie de datos. Que pasa? Que non temos suficiente información para desmentilos ou para avalalos, realmente non. Aí, quen ten, en certo modo, a última palabra, pode ser a arqueoloxía, e a arqueoloxía aí sí que nos dá unha información, nos pode chegar unha información moi potente, non? E tamén algo, falando pois sobre a presencia dos musulmáns, é un pouco pois como se refería a Hispania Islámica, digamos, o que é os reis, os reinos do norte, non? Porque retomamos outra vez a historiografía española que visigodos como o Berce de España, o reino de Galiza aí, pois, digamos que ten posteriormente o rei García, un rei semi-dependente, non? E xa, non? Entón, un pouco, pois, que din as crónicas, digamos, da época da Hispania Islámica?
Pois eles, Ben, en certo modo... Sí, perdón, Ramón. Sí, sí, fala, tú, sí, fala. sí. No, por favor, continúa ti. Ou empeza ti. No, básicamente, a denominación de Iliquilla ou de Galiza era a que utilizaban todas as crónicas árabes para referirse a todo o espacio peninsular de cultura cristiá. Claro, a Galiza daquela altura, a Galiza do século X, a Galiza do século XI, non era unha realidade como a de hoxe. Efectivamente, había unha Galiza nuclear que estaría entre a área do Douro, o Ortegal, máis a Iliquilla, a Galiza das crónicas árabes é unha Galiza máis extensa. É unha Galiza que polo norte chega ao Cantábrico e polo sur chega a Coimbra, ao Mondego, máis que polo oeste chega ao Atlántico e polo oeste mesmo chega ás terras de Áraba ou ás terras de Burgos, non? En Castela. Ademais, é moi interesante, decir, a lectura das crónicas árabes, non? Dos grandes cronistas árabes, estou pensando en Al-Idrisi, estou pensando en Al-Istraqui, que eles non teñen dúbida a hora de definir ou denominar como galega a cidade de Santiago de Compostela, pero tampouco a Oviedo, tampouco a León, tampouco a Zamora e mesmo a Burgos. A resumo, creo que a idea que trasladan eles e que, en certa medida, pois é unha idea bastante precisa do que acontecía naquela altura, que o espazo peninsular estaba dividido en dúas partes. Unha parte de cultura árabe, que era o que eles mesmos denominaban Hispania, España, e por outra banda unha área non de cultura cristiá que denominaban Galiza e que na súa parte nuclear e de onde procedía, polo tanto, o seu núcleo dirixente, pois se corresponde prácticamente coa Galiza de hoxe, non? O espacio entre Ortegal e o Douro. Algo que comentaban por aquí antes que tamén cando se fala non destas crónicas, non, pois a historiografía española di tamén que, bueno, que esa denominación de Galicia, que pode ser unha denominación, digamos, como nos pode ser Iberia, non, Península Ibérica, ou incluso no seu momento Hispania, non, pero que realmente Galiza como tal non era un reino, sino que dentro estaba o reino de León, reino de Asturias, etc. Entón preguntaba eso, si esta denominación é un área ou é un reino como tal, quero dicir, se é un área no que dentro desa área hai varios reinos ou é un área, pero a súa vez é un reino que é o reino de Galiza. Non sei se me explico, que igual me estou liando un pouco. Sí, é dicir, creo que hai pouca dúbida neso. En todo caso, a día de hoxe é bastante doado acceder ao que son os propios textos árabes, as propias crónicas árabes. Hai un libro editado polo Instituto Padre Sarmientos de Carballeira, da profesora Carballeira de Basa, onde se fai unha recollida do que teren dito os principais autores sobre Galiza. Polo tanto, digo que iso pouca dúbida e en todo caso recomendo tamén desde aquí este libro porque é un libro que achega moita información e permite coñecer ben o que pensaba os españois, porque os españois eran os habitantes da parte peninsular de cultura árabe, do que era Iliquilla, do que era Galiza. E a hora de referirse a Galiza, pois se referían claramente como un suxeito político. Pero é que non ten nada de raro as crónicas árabes. Se collemos as crónicas europeas, o patrón é o mesmo. Por exemplo, cando nas crónicas normandas se está a falar de Afonso VI, de alguén que tamén falaremos posteriormente, estáse falando do rei galego. Eso podemos seguirlo no que son as crónicas vaticanas. Cando se falan dos reis católicos, cristiáns da península, falanse dos reis galegos. Por lo tanto, non é unha anomalía o que din as crónicas árabes, tampouco é unha anomalía o que recollen as crónicas europeas, tampouco é unha anomalía o que se recolle nas propias crónicas do ámbito do Reino de Galego, algunhas que refería ante Alexandre Pérez Vigo. O que é unha anomalía é como se comeza a recoller isto de xeito xa moi claro a partir do século XIX, pero xa previamente a partir de Jiménez de Rada, xa séculos anteriores, co obxectivo claro de construir unha nación, un Estado, un aparato de Estado sobre a base castelá.
Eso é o que é a anomalía e o que é a subversión, non, da realidade histórica recollida nas crónicas. En definitiva, eso é o que é a invención. Pero creo que, para ser precisos, teremos que falar, para referirnos ao espacio cristián peninsular da Galiza, dos galegos, e para referirnos ao espacio peninsular en mans dos árabes, de España e dos españois. E avanzando tamén, é un pouco que podemos, ainda que novamente volvo a citar un período moi amplo, non, pero que podemos destacar no período que vai do século X a comezos do século XI, esos 100 e pouco anos, non? E que papel tiveron aí os distintos reis. Eu creo que hai unha tendencia que se alonga durante toda esa centuria e que é que determina a dinámica interna do Reino de Galiza. Por unha banda, o Reino de Galiza ten que enfrontar unha xeoestrategia complicada, pois ligada efectivamente á fortaleza dos seus veciños, veciños cos que en algúns momentos houve relacións cordiais, máis que noutros momentos tamén houve enfrontamentos. Estou falando do que é España e do que é o mundo peninsular de cultura árabe, mas hai unha dialéctica interna que eu creo que tamén condiciona moito durante todo o seu período e que mesmo explica moita, decir, por un lado, a elección de determinados reis, por outro lado, o que é o nomeamento de reis privativos de Galiza e, por outra banda, o que é o alcance da xurisdicción deses monarcas. E digo que hai unha dialéctica clara, e esta dialéctica está marcada pola tensión entre a oligarquía procedente da Galiza nuclear, desa Galiza de Ortega Lodouro, e, por outro lado, entre o que é a nobreza ou a oligarquía do que naquela altura eran os condados de Castela. Castela, como realidade política, como sabemos, non comeza hasta o século XII, non? Hasta o que les chaman Afonso VIII, mas, quero dicir, hai toda unha tensión e unha dialéctica que explica a sucesión de monarcas e as políticas dun monarcas. Por un lado, temos ao partido galego impoñendo aos seus monarcas. Estou pensando en Ordoño II, en Ramiro II, en Ardoño III, en Bermudo II, no propio Afonso V, mas tamén temos os monarcas que son impostos polo partido castelán. Estou pensando en Sancho II, non? Que a historiografía española conoce como Gordo ou como Craso, ou estou pensando mesmamente con Ramiro III, non? Daquel que Biceto, creo que con Atrino, definiu o seu reinado como un interregno na historia de Galiza. E precisamente esta tensión mesmo explica no caso do reinado de Ramiro III o que é a proclamación como rei de Bermudo II, que durante os primeiros anos é un rei exclusivamente da Galiza nuclear. É dicir, temos a Ramiro III gobernando o que é co apoio dos condes casteláns, boa parte das veces, non? Como vemos no reinado de Bermudo II, en coalición en mancomunados co reino vasco de Nafarroa, mas tamén co que é precisamente Hispania, España, a área da cultura árabe, mas e temos por outro lado ao que é o propio Bermudo aquí. En todo caso, eu creo que esa dialéctica é a que nos axuda a comprender en clave interna o que pasa neste século e creo que tamén dá moitas claves para o que vai ser a dialéctica dos séculos seguintes e mesmo o que vai ser a propia política de Fernando I de Sancha, que en certa medida vai seguir posteriormente o seu neto Afonso VII, non? Nunha reformulación, bueno, pois do que é o espazo cristián peninsular. Bueno, deixaron por aquí algunha pregunta máis que meterei logo, non? Primeiro, vamos a avanzar un poquinho nestas. Entón, eu tamén, bueno, a hora de preparar a conversa, non? Si que lía en diversas entrevistas, pois destacar, digamos, o papel do rei Ramiro II e da raíña Sancha I, non? Entón, queria preguntar un poquinho, pois, o motivo, non? De que se destaque tanto estas figuras. Ben, eu creo que Ramiro II é un rei dunhas cualidades executivas, diplomáticas, mesmo militares, que eran esenciais naquela época determinantes, e que mesmo nun momento moi complicado pola dialéctica interna, pero tamén pola dialéctica externa, deulle unha referencialidade e un esplendor ao reino galego
moi importante. Ademais, eu creo que é importante ter en conta que estamos falando dun rei que facía parte do que era o núcleo duro da oligarquía galega. El mesmo era filla da reina Elvira Méndez, era neto de Menexildo Guterres, era curmán de San Rosendo. En definitiva, representa a xenealoxía dos Guterres, o que é o gran núcleo de poder da Galiza dese tempo e do espazo cristián peninsular dese tempo. El mesmo casa cunha curmá, con a Dosinda Guterres, que tamén facía parte desa mesma xinea, dese mesmo núcleo familiar, e por outra banda temos por diante pois, todo o seu papel como gran estratega militar. Estou pensando na batalla das Beiras do Pisuerga en 933, non? Cos españois, dicir, do que hai moitísimas referencias nas crónicas árabes, non? Todas elas referidas ao rei galego, mas tamén as crónicas europeas, non? Sobre sucesos militar, mas tamén foi unha persoa de grandes habilidades diplomáticas. Curiosamente, o seu ministro de Exteriores era unha persoa de religión xudea, o que tamén dá conta de que eses problemas de integración no ámbito da Galiza nuclear non foron tan evidentes, non, como noutras áreas do espazo peninsular. E por outro lado tamén foi un rei que tuvo que enfrentou con dureza a tensión interna do reino e toda unha dialéctica de confrontación cos nobles casteláns. Pensemos que este rei tuvo que enfrentar dúas sublevacións, unha delas liderada polo famoso Fernán González, conde de Castela, non? Digo famoso porque como mito, non, da primeiro da historiografía castelanista e logo da historiografía españolista, ao que derrotou e encarcerou. Precisamente esa dialéctica de confrontación de Ramiro II con Castela, non? Cos nobles casteláns, non? Que cumplían unha relación vasalática en relación cos reis galegos, pois explica esa animadversión da historiografía española e españolista contra Ramiro II. Si leemos os textos de historiografía, pois veremos a imaxe que nos debuxan del, non? E no caso de Sancha, pois creo que tamén evidencia a súa importancia, non? Unha persoa que se cría en Galiza, filla dun rei, Afonso V, que tamén foi un instrumento do Partido Galego e que durante toda a súa vida actuou ao servicio dos intereses do Partido Galego. A maiores diso, no caso desta raíña, temos que reconocer toda a súa labor legislativa, temos que recoñecer tamén a súa labor cultural. Estou pensando no impulso a Escola Catedralicia de Compostela, que é algo que se leva adiante no seu reinado, e por lo tanto, e tamén nos deixou diferentes obras literarias, Trilas o libro das horas, que actualmente está na Biblioteca da Universidade de Santiago, e tamén que demostra tamén o seu apoio á actividade cultural, non? Eu, en todo caso, creo que hai neste caso, un mapa tamén recollido nun dos libros que legou Sancha, pois concretamente o mapa de Dona Sancha, que recolle perfectamente cal era o proxecto político de Sancha. Entón, é un mapa donde aparece Galiza, o Ebro cortando polo medio, e Hispania, non? Que lá tiña conciencia, tiña constancia de que esa é a realidade política do momento. Curiosamente, nun libro e nun mapa recollido nos libros das etimoloxías, na copia que fixeron eles do libro das etimoloxías, que estaba destinado á educación dos seus fillos, os futuros reis Sancho, Afonso VI e García I. Vou ir metendo pouco a pouco as preguntas, pero vamos ir avanzando. Esta, como ten que ver neste bloque, que deixan aquí no Instagram, si neste período tamén chegaron as incursións dos vikingos, non? Sí, bueno, é dicir, as inversións normandas que comenzan no século IX, non? E se alongan creo que durante 2 séculos, senón que me corrixe Alexandre ou Heitor,
porque estou falando de memoria, pero máis, o que sí que me consta que comeza no século IX, e neste período pois sí que hai diferentes achegas. En todo caso, creo que o que son as relacións, non, entre o reino galego e o mundo vikingo, o mundo normando, creo que son unhas relacións que precisan dunha revisión. No sentido de que eu creo que esa historia non estaba ben contada en termos de invasión-conquista, senón que eu creo que se chegou a establecer unhas relacións máis duradeiras, incluso como se ve no caso, bueno, pues de algunhas biografías que se teñen máis estudadas. Estou pensando no caso de Ulf, non? É dicir, que é unha historia que está ben estudada, que a súa permanencia aquí foi durante moito tempo e que mesmamente participaron no que a propia dialéctica interna do reino galego, non? É dicir, por lo tanto, creo que son a cuestión que require dunha revisión máis alá desa idea de invasións ou de conquistas. E avanzando tamén un pouco, eu queria saber, pois, eso, como influiu, non, no Reino de Galiza, no reinado galego, a aparición de Portugal e de Castela. Bueno, Portugal, como está a configurar a ver, que se escoito un pouco, escoitoche un poquinho mal, como anda. A ver, non sei se igual te tens que acercar un pouquiño. Agora? Eu escoitoche cortado, non sei o resto. A ver. Que eu non... Eu escoito... Se non, proba a ver a reiniciar a videochamada, que igual xa che vai ben. Porque igual... Si, dalle a sair e a volver a entrar. Mentres o que vou a facer se poden responder o resto de compañeiros, se non deixámola para logo, a pregunta que vin aquí é que se podería preguntar aos autores como foi a súa metodoloxía a hora de realizar o traballo. Podo estar errado, pero imagino que moita consulta de documentación non digitalizada, moitas horas lendo páxinas cunha caligrafía dificilmente comprensible, etc. Non sei se Ramón, como eu. Sí, quen queira. Sí. Dalle, ti. Moi ben, a ver, no meu caso, obviamente, pois eu trato un poquinho pois a monarquía sueva, e despois, pois, basicamente, non ata o comezo, non? Dese século X, non? Pode parecer, porque moitas veces pensamos que este tipo de revisionismo historiográfico, pois claro, ven da man de nova documentación, de documentación que está por ler, de cosas que estamos descubrindo, etc. Eu gustaríame dicir que sí, que todo isto pois nace da miña analítica investigadora que estiven pois nada, desenvolvendo digamos toda esta serie de ferramentas paleográficas. E non é verdade, non sería certo, non? É dicir, no meu caso, polo menos, todo o que referencio xa está previamente referenciado. E se cadra, isto é, desde o meu punto de vista, o máis grave. É dicir, de que todo isto, como ben dicía Ramón, xa está digitalizado. Grande parte de todas estas crónicas que son completamente coñecidas xa están digitalizadas, hai obras críticas que son moi boas desde hai moito tempo. Entón, se cadra, desde o meu punto de vista, isto é o máis grave. É dicir, nós non deixamos de trasladar aquí o que xa leva tempo sendo descoberto. É dicir, non pensemos en que toda esta realidade estaba pois por revelar, porque non sería de todo certo, non? Desde logo que non. Por lo tanto, iso, a metodoloxía que utilizamos, pois, lógicamente, é ler, ou polo menos que eu utilicei, ler toda a documentación, toda a investigación académica actual, máis, lógicamente, ver as fontes primarias, porque son elas as que realmente che permiten, digamos, cotexar, non? E aí está clarísimo, é dicir, nesas fontes primarias todo está moi claro.
Non sei se Heitor, a ver, vamos probar agora. Non sei, vai ben? Eu escoitei algo mellor, pero, bueno, a pregunta que había era de como influiu no reinado galego a aparición de Portugal e Castela. Que non sei ben, non? Non se escoita moi ben, a verdade. Eu escoito... Non sei se... Un cambio. Vale, sí, non sei se non, igual quitando a imaxe, deixando o son só, igual pode... Pero si sí, podemos probar noutro sitio. Así, non sei. Escoitei un pouco igual, a ver que se me clareou un pouco máis a imaxe, un pouco... Non, eu escoitoche igual, non sei se, é que xa non sei se é cousa miña igual ou non sei o resto, Alexandre e Ramón. Eu tampouco escoito nada, a verdade. Eu tampouco escoito nada. Pois, non sei, se apagando a imaxe deixando solamente... Sí, proba a ver apagando a imaxe e deixando o son. Non, eu creo que se escoito igual, escoitase, é que escoitase cortado. É raro porque antes... Agora... A ver, agora, fálame outra vez. Hola. Mellor, non? Sí, parece que mellor, non? Pode ser, non sei. Agora moi ben, sí. Vale, bueno, pois nada, comentaba que Portugal no 1800 despois escoítase mal outra vez, non sei se é ou igual o meter a imaxe ou así. A verdad. Hola. A ver agora, dalle agora. Pois que comento que Portugal non Vimaras. Non, escoítase mal, sí. A ver, vou ver aquí se podo filtrar algo do son. Vamos a ver. Non. A ver, dalle outra vez agora. Boas. Que hai por momentos que se escoita ben, sí, pero non sei se logo se corta igual porque non lle chega ben a sinal de wifi. Dalle a ver agora. Non, eu escoitoche mal, sí. Nada, mira, se eso reinicia unha vez máis a chamada, se non entrando só co son, e se non vai nada, non te preocupes. Bueno. Quédanos aquí algunhas preguntas. Bueno, vou meter o do final xa agora, mentras el reinicia, que é un pouco, pois, máis ou menos se tedes programadas presentacións a curto medio prazo e onde podemos mercalo. Se lle dá, Ramón, Alexandre. Bueno, como xa comentaba Heitor, non? Neste momento, pois a edición está toda distribuída, polo que nos comentaban da editorial, neste caso de Nós Diario, non? De Sermos Galiza, que foi quen promoveu o volume, pois está prácticamente esgotada. E, en todo caso, sí, estamos traballando, non? Dicir, estamos agardando pois que vai acontecer coa reedición e, en todo caso, sí, estamos traballando
nunha serie de presentacións a curto prazo. Está prevista unha para dentro de 2 semanas no Carballiño, e a maiores tamén estamos preparando presentacións no resto das cidades galegas. Nun principio a idea que temos é presentala nas 7 cidades. A día de hoxe presentouse só en Compostela, nun acto no que estuvo o coordinador da publicación, Alexandre Pérez, máis Heitor Picallo, e en todo caso, pois, estamos traballando niso. O que pasa é que, efectivamente, que houve unhas interferencias, basicamente de responsabilidade miña, xa está mirando aí Alexandre con cara de coordinador, e en todo caso, pois eso, sí, pero a idea que temos nun principio é a marcha desta presentación prevista no Carballiño, pois imos a organizar presentacións nas outras 6 cidades. Deixan por aquí outra pregunta que, bueno, isto dá para outra charla xa, que é en canto á lingua, cando, entendo que pregunta cando comeza a chamarse como galego, non? A ver, no século XII xa empezamos a ter referencias, non, sobre a lingua, a palabra galega, e dicir, a partir de entón, pois, dicir, pouco a pouco vai gañando, non, terreo, non? Moitas veces sí que é verdade que se fala simplemente de romance, entón hai que entender pois, que o romance, lóxicamente, que se fala no Reino de Galicia, pois, será o galego, non? Non hai, obviamente, non hai unha diferenza a norte e ao sur do río Miño. Moitas veces pensamos que o Miño unha especie como de fronteira natural, en certo modo unha fronteira natural, da mesma maneira que podería ser o Lérez, da mesma maneira que podería ser o Lima, etcétera, etcétera. De feito, pensemos que a diocese de Tui, pois, digamos que estaba ao norte e ao sur do río Miño, non? É dicir, pero máis centrándome un poquinho no tema lingüístico, no 12 xa hai referencias, non? Da palabra ou da fala galega, non? Simplemente, ou mesmo incluso, poderíamos ir un poquinho a falar, por exemplo, da historia compostelana, onde xa se fala, non? Hai referencias, non? Sobre, pois, a presenza do galego, dicir que aí xa se dá por identificada nos textos, mas non quere dicir que non existise antes, evidentemente. Dicir, o paso é unha evolución continua, non evolutiva. Aí temos a Heitor, non sei agora a ver se lle vai, se hai sorte. Bueno, pois deciden escoitades. Eu escoito-che cortado, non? Pois Nada, non te preocupes, sempre se non vai. E iso que cando probamos a mañá iba perfectamente, pero isto son cousas o directo da conexión que tampouco se poden controlar. Non sei se... Nada, non te preocupes. Non te preocupes, xa falamos logo, vale? A ver... Eu que hai por momentos que o vexo mellor como agora, pero claro, é moi inestable. Nada, bueno, eu tiña, claro, unha serie de preguntas que ademais atinxen, non, o que é a parte de Heitor. Heitor, proba un momento a falar agora, a ver. Hola. Que agora vexoche ben, non sei canto durará, probamos a ver unha vez máis. Bueno, que a pregunta que había era eso, como influiu no reinado galego a aparición de Portugal e Castela, non? Pois nada, o tema de Portugal, pois eso, xorde no século IX, con Vimares, intenta prolongar cara ao sur, chega a Coimbra, e despois, pois, va ganando ata que Nada, eu volvo a escoitar mal. Nada. Comigo dentro deste non se te escoita ben, Heitor.
Non se te escoita ben, Non se te escoita ben. Nada, non te preocupes que son cousas de internet, a conexión, non te preocupes. Nada, bueno, non sei, eso, nas preguntas que tiña ao final, que eso, que estaban centradas sobre todo na parte do Heitor, non sei se Ramón e Alexandre, se queredes que nos metamos así moi rapidamente. Agora parece que vai un poquinho mellor, verdad? A imaxe de Héctor. Sí, hai por momentos que vai mellor. Sí, sí. Nada, eu hai un pouco que tiña eso, parte desta pregunta, pois que eu creo que considero importante, non? Que é sobre todo esa aparición de Portugal e de Castela e como eso influiu nese momento, pero tamén logo nos séculos posteriores á aparición tanto de Portugal como de Castela. Eu a Heitor vexo ben agora, pero claro... Non. Podemos esperar un pouquiño, non sei se quereis ir respondendo vos mentras esa, Alexandre ou Ramón, se lle dades. Como digas. Ben, pois eu, se me permite, pois eu vou co caso de Portugal, non? O caso de Portugal, evidentemente, un pouco que dicía Heitor, non? No século IX, sabemos que hai unha serie de aristócratas, de nobres, que son caudillos militares, basicamente, pois que van asentando o seu dominio, non? O sur do río Lima, ata inicialmente ata Douro, despois finalmente ata Coimbra, digamos que se vai configurando un territorio, ao principio un condado, non? E digamos que vai ser un condado moi importante, non? Co tempo, ese condado chega a ter, digamos, un dominio tan amplo do sur, por así dicirlo, do sur de Galicia, porque era o sur do territorio galego, que finalmente eses magnates, pois, que repito, eran galegos, máis galegos de Portugal, se quere dicir desta maneira, pois mesmo chegan a rivalizar en poder cos propios reis, non? Falamos, por exemplo, do século XI, vale? Caso, por exemplo, do rei pois, García, non? Que mesmo ten que afrontar unha serie de revoltas el pois, aplaca esas revoltas, non? Porque ele é o soberano, máis os condes que están en Portugal e non deixa de ser os seus vasalos, non? Claro, todo isto, co tempo, pois, digamos que vai, en certo modo, mudando, tamén se vai radicalizando. Cando finalmente Afonso VI fai ese reparto, ainda non está de todo esclarecido, polo menos hai diferentes visións sobre isto, non? E finalmente acaba repartido, no caso do norte do río Miño, entre Raimundo e o sur, non? Co conde Enrique, a través de Portugal, pois digamos que aí sí que se empeza a ver unha división política maior, non cultural, evidentemente, a entidade segue sendo Galiza, mais sí que é verdade que empeza a nacer unha identidade tamén portuguesa. E isto sabémolo porque, por exemplo, Albacari xa nos di que, digamos, todo ese grande reino que hai no noroeste é Galiza, e a Guiliquilla, máis que tamén hai uns galegos do sur que son de Portugal, que non deixa de ser tamén, non deixa de ser curioso, non? Ainda que, lógicamente, falaban o mesmo idioma, non? E sabemos que todo isto pois vai entrando nunha rotura maior, especialmente con esa Galicia Compostela, se quere decir desta maneira, ata que finalmente pois no 12 pois van rachando esas pontes entre os poderosos. Pero, por exemplo, se falamos dos nobres, casos dos Traba, os Traba eran nobres que eran galegos que tantas propiedades tiñan ao norte como ao sur do río Miño, porque seguramente para eles simplemente era un cambio de señorío, máis que dun cambio territorial ni xeográfico. Non sei se me explico ben. Sí. Mas aí sí que é verdade, non? Con Afonso Henriques sí que finalmente sí que se rompe, non? Esa unidade política, ou polo menos esa posible unidade, non? Que, por certo, tamén que dicilo, inténtase despois restaurar, tamén é interesante dicir, todo este tipo de enlaces matrimoniais que hai de Fernando II, de Afonso VIII, dicir, vese claramente que hai unha estrategia
de reinserción, ou polo menos de reestructuración e de unificación, non? Non sei se, Ramón, non sei se me expresei ben con isto. No, eu creo que... Querías dar algo aí, pois xa te vin que querías dar algo, non? No, que va, estou totalmente de acordo coa formación que fas ti. E aí, ademais, que isto xa dá para, eso, como se di sempre, para outra conversa, non? Pero aínda que houvese esa separación xa entre os reinos, a nivel lingüístico, cultural, etc., eso non implica que houvese xa unha separación instantánea, nin moito menos. En absoluto. A nivel lingüístico pasarían moitos séculos antes de que podamos empezar a falar do galego de Portugal. E máis, sin ir máis longe, ainda outro día comentábamos un pouco, pois, o padre Feijóo, no século XVIII, ele non tiña ningún tipo de reparo en dicir, pois, o que falan os galegos e os portugueses é o mesmo idioma, non? Dicir, que temos que un pouco romper esa idea bastante actual, hai que dicila, desa separación tan obvia, porque non era así en ese momento. Vamos, lógicamente na Idade Media, desde logo non. Claro. E tamén, quería preguntar polo papel de dúas figuras que tamén son moi importantes, non? Que serían tanto Dona Urraca como Raimundo de Borgoña. Deixo vos aí a pregunta ao Ramón Alexandre. Tiro. Vale, pois moi ben, pois lógicamente sabemos que Afonso VI logra facerse co poder de todo ese territorio, ese gran territorio, non, que era a antiga Galaeca, se quere dicir desta maneira. De feito, el aínda en moitos documentos, como dicía Ramón, tamén é presentado desta maneira, máis que el, pois, dá o señorío das terras occidentais, é dicir, do que era a propia Galicia nuclear, se quere dicir desta maneira, pois, inicialmente a Raimundo, un home que ven, lógicamente, de Centro Europa, vale? Ven de Francia, está moi conectado, lógicamente, a Cluny, é dicir, a toda unha serie de actores políticos de primeira magnitude e que están completamente enlazados con Afonso VI, non? É dicir, Afonso VI precisamente pasa a historia por moitas cousas, evidentemente, por exemplo, pola toma de Toledo, no 1086, en fin, pasa por moitos fitos e, desde logo, as relacións ao norte dos Pirineos son fundamentais, non? Entón, pon a súa filla primoxénita, a súa filla primoxénita, Urraca, e concedelle, digamos, todo ese señorío, non? Baixo, lógicamente, a súa tutela, non? É dicir, non é que fosen reis, senón máis ben señores, non? O rei era el. Mais hai unha serie de discrepancias entre Raimundo, entre Afonso VI, e finalmente, pois, ese espazo acaba rompendo, non? Ben, cal é a importancia? Ben, a importancia, desde o meu punto de vista, ainda que non é mágoa que Heitor, pois, que é autor, non, destes números, pois non poida comentar. Desde o meu punto de vista, por exemplo, é o establecemento no que é a Galicia propiamente nuclear e no norte, se quere dicir desta maneira, na Galicia compostelá, se quere dicir así. Pois, digamos, dun poder claro, non? Só temos que pensar, por exemplo, pois que Raimundo está onde está sepultado, non? Ben, pois, aparentemente, pois está en Compostela, non? É dicir, hai unha serie de datos que nos dan pois esa hexemonía que comeza a ter. Ben, sabemos que despois hai unha morte prematura de Raimundo, Urraca, aínda que tiña que protexer, se quere dicir desta maneira, a legitimidade do seu fillo, o futuro Afonso VII, pois sabemos que casa en segundas nupcias, non? Con Afonso o Batallador, e que iso todo vai crear unha serie de inimizades moi fortes aquí, non? E que finalmente, por todo isto, chega ao trono da man dos galegos, basicamente, non? De Xelmírez e de Pedro Froilaz, pois chega Afonso VII, non? É dicir, que é unha figura despois fundamental xa na primeira metade do século XIX. Non sei se me liei moito. Si me comenta por aquí polo chat privado Heitor que comentar que o pacto que se intentou establecer entre Enrique de Borgoña e o seu curmán Raimundo de Borgoña para se repartiren os reinos e dominios de Afonso VI cando este falecese. Esta verdad que é un tema moi interesante. Eu
vou ir entrando tamén nas últimas preguntas, porque, como comentaba ao comezo, a idea é non desvelar todo o libro, que a xente pois poda mercalo e ir vendo un pouco máis pois, con calma o seu ritmo, non? Entón, nesas últimas preguntas, eu teño aquí tres, que son a primeira, que é Xoán I, que se fala del como o restaurador da independencia de Galiza. Entón, non sei se nos podedes pois ampliar un poquinho máis esta información. Efectivamente, a partir de 1230 e durante os 2 séculos seguintes vai seguir manténdose unha posición na perspectiva de, por unha banda, non de garantir, non, o que a tradicional hexemonía galega no que é o espazo cristián peninsular, e dentro desa confrontación entre a oligarquía galega e a oligarquía de matriz castelá, pois vai haber diferentes tentativas, non, de restablecemento ou da elección dun rei con carácter privativo de Galiza. Entón, nese contexto explícase a designación, non, como Xoán I de Galiza, un rei que, por outra banda, contaba co apoio do núcleo oligárquico galego, das clases dirigentes galegas, unha operación na que estaban detrás os Castro, unha operación na que estaba detrás Paio Gómez Chariño, en definitiva, unha operación que contaba co soporte do Partido Galego. E todo iso, efectivamente, no marco dunha revolta, non, contra a hexemonía castelá. Efectivamente, non? É dicir, Xoán I foi nomeado reino galego, a súa vez era feudatario, non, das taifas de Sevilla e de Badaxoz ou de Cáceres, non me acordo, bueno, do tal que de Sevilla o fixo. Iso que é en ten máis estudado, dicir, Heitor, non, que fai ese apartado no libro, mas en todo caso creo que o que é relevante do nomeamento como rei a finais do século XIII de Xoán I, pois é que esa conciencia de Galiza existía e que nas clases dirigentes galegas tamén había vontade de que o reino galego, non, ou a Galiza nuclear, fora hexemónico no espazo cristián peninsular. Unha pregunta que deixan aquí en Instagram é realmente, cando rematou o reino de Galiza, digamos, o seu período de soberanía, din aquí, bueno, fálase da década de 1230, fálase tamén dos reis católicos, entón realmente un pouco si é que non hai consenso, non, nesa data ou como é. Que, bueno, hai que dicir tamén que o reino de Galiza como tal, con esa denominación ainda dura ata 1200 e tanto, pero bueno. Sí que é verdade, non? Que dicir, a denominación como tal, pois sabemos que perdura ata o século XIX, mas, por exemplo, non é que exista unha serie de discrepancias, non? En realidade, todo está relativamente claro. No ano 1230, sabemos que Fernando, coñecido máis ben como Fernando III, non? Ou Fernando de Castela, simplemente, se queremos dicir así, sí que logra o dominio do que é Galiza, do que é Asturias, do que é León, vale? En realidade, para ser un pouco máis correctos e máis rigurosos, teríamos que dicir que no caso de Galiza e de Asturias non é rei facticamente ata o ano 1232, ten unha serie de turbulencias, como din os cronistas da época, digamos que lle impide, non? Entón, desde ese momento, nós deixamos de ser un estado con reis propios. É dicir, pasamos a ser algo así como unha especie ou pasamos a estar dentro dunha monarquía compartida, lógicamente, con Castela, aínda que tamén sería un pouco ilusorio non dicilo, digamos que ese centro de decisións pasa a estar, polo menos a nivel da monarquía, en Castela. Outra cousa é a nivel cultural, a nivel económico, a nivel religioso, veremos que hai unha pugna moi clara entre Toledo e Compostela e que non está tan claro, non? Por exemplo, que nos estaba contando antes Ramón, é dicir, a finais do século XIII, esa tensión que había chega a un punto que, digamos, que permite esa elección ou esa proclamación como a de Xoán I, é dicir, rómpese esa unidade política ou ese, se quere dicir, sometemento político, vale? E despois
digamos que pasan unha serie de cousas, é dicir, o proxecto de Xan I non chega a ter continuidade, os Castro posteriores tampouco chegan a materializalo, e digamos que entraríamos no ano 1369, un poquinho despois, nun dominio maior, xa por parte dos Trastámara, non? Mas ese dominio tampouco era absoluto, e, por exemplo, fallaba moito no que ten que ver no ámbito tributario. E, por exemplo, no século XV, Galiza é rebelde, económicamente ou tributariamente, é dicir, non paga directamente porque non ten representación nas Cortes, non? Nas Cortes castelás. E digamos que os reis católicos o que fan é, precisamente, eliminar todo ese tipo de liberdades que tiña, ou liberdades, ou, digamos, falta de dominio directo por parte de Castela, non? É dicir, que é progresivo, esa perda de soberanía, esa perda de autogoberno é progresivo. Tamén é verdade, e isto é interesante dicir, que no ano 1808 Galicia chega a ter unha xunta suprema que ten competencias digamos, en materias tan importantes como militares, embaixadas, etcétera, etcétera. É dicir, que ainda que é, lógicamente, efémero, non? Mas tamén é interesante remarcar, non? Ligado ao que falábamos antes, Xoán I, comenta por aquí Heitor que Paio Gómez Chariño, en 1295, home de confianza de Xoán de Tarifa, nunha reunión que tivo con este en Ciudad Rodrigo, estando presente o infante Enrique de Castela, o senador, foi asasinado por Roi Pérez e Tenorio. O motivo, a bo fe, apoiar a Xoán de Tarifa, que sería colgado na Catedral de León en 1296. Este Xoán I gobernaría o Reino de Galiza, León e Sevilla até 1300. Por conseguinte, o de Chariño sería un crime por defender a causa dese rei o gano soterrado en Burgos. E cita aquí despois Chariño no convento de San Francisco de Pontevedra. Tamén, bueno, isto, eso, como digo, información moi interesante, non? Bueno, comentan por aquí tamén, eso temos xente do Brasil, agora saúdan dende Portugal tamén. Entón, xa para entrar no final, aquí outra pregunta que tiña é un pouco, pois, sobre esa figura duque de Lancaster, non? Que se fala que foi rei de Galiza, entón, se nos podedes facer unha pequena, digamos, esbozo, non? Sobre a súa figura. Ben, claro, neste momento, un pouco que fala antes, non? Sobre ese momento de guerra civil, están por unha parte os Borgoña, ou se podemos dicir desta maneira, os Borgoña casteláns, non? Con Pedro I, está, digamos, este golpe de Estado que é perpetrado por Enrique de Trastámara, chamado moitas veces o bastardo, no sentido de que, evidentemente, non era irmán lexítimo, se quere dicir así desta maneira, non? De Pedro I. Mas sabemos que pois, o que gaña esa contenda militar é finalmente Enrique Trastámara. Enrique Trastámara, en Montiel, pois digamos que é onde se leva a cabo este engano e asasinato de Pedro I, e, en principio, pois, todo parece claro, non? O gañador pois, é Enrique, grazas a unha serie de compañías, de mercenarios, de diferentes partes de Europa, etc., non? Mas non está tan claro, é dicir, aquí, lógicamente, pois, a aristocracia máis importante estaba representada polos Castro, mas tamén, por exemplo, as cidades, o episcopado, é dicir, hai unha serie de actores e de axentes políticos que non avalan, principalmente porque os Castro non avalan tampouco esa posición, non? É dicir, ata o último momento eles defenden a Pedro I e esa é a súa grande aposta, non? Ben, pois morto Pedro I, segue sendo a súa grande aposta. É dicir, outra persoa que non fosen os Trastámara. Nun primeiro momento sí que se chama a Fernando de Portugal, rei de Portugal nese momento, entra un exército, sabemos que ben recibido nas cidades, entra lógicamente por Tui, Coruña segue sendo leal durante moito tempo a este rei, mas novamente ese proxecto pois fracasa e a vía natural é a da filla de Pedro I, que casualmente está casada en Inglaterra, está casada con Xoán de Gante, non?
Co cal, sabemos que hai unha serie de cabaleiros. Inicialmente está o Conde de Andeiro, mas posiblemente tamén está Fernando de Castro, seguramente desde Aquitania, non o sabemos, vale? Digamos que están mediando esa posibilidade para que Xoán de Gante veña para aquí e digamos que reclame para sí o trono, non? Como lexítimo herdeiro no sentido de que está casado coa filla de Pedro I, non? E, efectivamente, chega a Coruña non lle abre as portas inicialmente e di algo así como que se queres que che abramos as portas, vai primeiro a Compostela e se ali, pois, digamos que chas abren, nos, pois, fica rendido o reino, non? Desta maneira, non? E, efectivamente, ali sí que atopa apoio e digamos que desde ese punto de vista, polo menos dun punto de vista fáctico, é o rei de Galicia durante un breve momento, vale, un pouco tempo, porque terá que afrontar, lógicamente, xa na meseta unha serie de dificultades que imposibilitan que realmente pois dispute o trono, non os Trastámara, non? E dai un pouco nace o Tratado de Baiona, etc. Non? Entón, ben, desde logo, compórtase como un rei de Galicia, vale? Ou polo menos chega a ter o dominio, vale? Sí. Non é un dominio indiscutible, tamén hai que dicilo, mas Sí. é un dominio amplo. Amplían por aquí, vamos a ver, aí está o Heitor, que, bueno, que pon a herdo dos dominios e Pedro I acordouse que ian ser transmitidos a Constanza, a súa filla e muller de Xoán de Lancaster, duque de Lancaster. Iso sería confirmado logo de 1369 por Eduardo III de Inglaterra e o propio Papa Urbano III. Constanza e Xoán de Gante chegan a Coruña o 25 de xullo de 1386. Asenta a corte en Compostela. Di Murguía que se instala en San Martiño Pinario. Cando eles ían intérpretes de idioma galego, aínda que Constanza entendíao e falábao. Temos moi interesante isto, sobre todo que é referencia ao final, non? E tamén outra cuestión aí que tamén se destaca nas entrevistas, bueno, no libro, etc., non? É que ten unha perspectiva de xénero e quería un pouco, pois, eso, que me comentades isto, non? Porque o certo que hubo, eso, realmente mulleres importantes na corte galega. E, ademais, eu lía, non, tamén preparando a conversa, que en moitísimas ocasións cun papel moi activo, non? No, sigue tú, Alexandre. Efectivamente, especialmente, por exemplo, un pouco que dicía Ramón, por iso che quería dar aí a palabra, no século X, a maior parte das raíñas que hai pues, están vinculadas, non, a estas grandes familias dos Guterres, é dicir, están no sur do que sería a Galiza nuclear, na zona de Celanova, mas tamén noutros lugares, non? É dicir, hai unha serie de raíñas que detentan poder, tamén hai que dicilo, no sentido tamén, evidentemente, de que están vinculadas a unha aristocracia moi potente, sen a cal, desde logo, ningún tipo de rei podería ter un proxecto que levar a cabo, digamos, dunha forma victoriosa, se quero decir desta maneira, non? Por exemplo, temos un caso clarísimo no caso de Teresa de Portugal. É dicir, ela exerce, morre o seu marido, morre de Enrique, o conde Enrique, e ela, pois, toma o control do condado, non? Clarísimamente, dicir, de feito, ela non ten ningún tipo de problema en titularse Regina, por exemplo, vale? Caso de Urraca, por exemplo, vale? Por falar un pouco de persoas coetáneas. Tamén, lóxicamente, pois, exhibe un poder enorme. Hai que ver que ela é a filla do rei, lóxicamente. Non hai tampouco ningún tipo de problema para que así sexa, non? E máis, sabemos, por exemplo, que cando morre Afonso VIII no ano 1230 en Sarria, as súas herdeiras serán inicialmente son as súas fillas, ou polo menos no testamento así está estipulado, non? De que van ser as súas fillas, e un pouco tamén nos remite iso, a idea de que as mulleres
pode estar no trono perfectamente unha muller como un home. É dicir, e iso, desde logo, no libro, eu creo que sí que queda meridianamente claro, ou polo menos é o que se buscaba, entre outras cosas, non? Que ficara completamente claro esa idea, non? Maioritariamente son liñaxes patrilineais, hai que dicilo, vale? Son homens os que ostentan a coroa, mas grazas as raíñas, lóxicamente, na maior parte dos momentos, e mesmo chega a haber raíñas, caso, por exemplo, de Sancha, non? Que tamén xa non comentamos porque xa comentaba antes Ramón, indiscutible, non? É dicir, a raíña é ela. El chega, digamos, a ser rei consorte, non? Nunca mellor dito. Sí, sí, sí. E tamén un pouco por resumir así todo o que se leva falado, non, nesta hora 10, hora e cuarto, un pouco, claro, eso, a historiografía oficial, eso que fala, como dicíamos antes, un período moi pequeno do Reino de Galiza, e logo tamén en moitas ocasións pois justifícase, non, con que moitos estes reis están enterrados, non están enterrados en Galiza, non? Se non me equivoco, está aí onde hai varios reis enterrados en San Isidoro de León, non? Entón, un pouco, pois, quero dicir, como neste libro, penso eu, non, que de algún xeito pon en saque, non, pero tamén digamos que dá unha visión distinta a todo este relato, non, de, digamos que invisibiliza, nega ou que reduce o Reino de Galiza pois a un pequeno período sen importancia, non? Sí, non pode haber reis galegos porque non pode haber reino galego. E non pode haber reino galego pola mesma razón en que pode haber reino de León ou reino de Asturias, e polo que hai reino de Asturias e reino de León, ou polo que non pode haber reino catalán, e sí que pode haber e hai reino de Aragón. En definitiva, as razóns que impugnan a existencia do reino de Galiza, as razóns que levan a ocultar todo o que é xenealoxía dos reis galegos, está ligado ao problema político actual de Galiza. Non pode existir un reino, neste caso, un país que durante case que 10 séculos contou cun aparello de Estado propio, ou en todo caso, cunhas cotas de soberanía moi importante, todo iso, entrecomillado, para o que é aquel tempo histórico, non tanto a categoría do Estado como a categoría de soberanía. Por qué? Porque eso significa e representa legitimar pois as aspiracións futuras neste caso do pobo galego. Por esa mesma razón non hai ningún problema en que exista un rei Que é o Ramón tamén. Hoxe caennos todos. Eu non caí, né? Eu non caí. Ti non. Estabas preocupado antes a conversa e ao final é que mellor funcionou. Deuselle de cortar a imaxe. Supoño que terá que reiniciar. Aproveito xa para meter a última pregunta que deixan, as miñas xa están rematadas, e é que din por aquí que se as crónicas a época son tan claras e falan tan claro como os estudosos da historia, non? Poden omitir isto. Si é que se está omitindo deliberadamente ou esas propias crónicas poden ser interpretables. A ver, aí, lóxicamente, hai partes que poden ser, efectivamente, máis interpretables que outras, non? Mais, é dicir, é clara, a referencia ao reino galego e aos reis e raíñas, especialmente reis galegos, é claro. Que pasa? Moitas veces, por exemplo, un pouco falando así dunha forma un pouco máis coloquial, outro día estaba un pouco en YouTube e vía un vídeo, non? No que se falaba e dicíase, non, será máis correcto falar de Reino de Asturias ou Reino de Galiza, non? Entón, unha das un pouco das ideas que se daba en favor do Reino de Asturias era que, se ben é verdade que nunca aparece ese termo na documentación, pois que funcionaba, non? E digo, funciona, pero en que sentido funciona? Porque a mí, desde logo, iso para mí non é en absoluto riguroso, non? É dicir, se nada máis que por convencionalismo, entón hai que revisalo.
Non, é que como xa vende unha tradición, sí, pero esa tradición, olle con esa tradición, porque está intentando justificar outro tipo de cousas que non teñen nada que ver exactamente co rigor académico, non? Nin historiográfico. Entón, que pasa? Desde o meu punto de vista, eu teño falado con Ramón e con Héctor, tampouco quero poñer estas palabras na súa boca, mas eu creo que lóxicamente, o reino de Galiza molesta porque vai en contra do que se nos dixo durante moito tempo, eu creo que basicamente molesta. Entón, unha vez que quen sexa comeza a remexer un pouco nesa historia, digamos, demostrar, en certo modo, non? E revelar que iso non era exactamente desa maneira, aí cando empezan un pouco os problemas, non? Que non deberan de ser desde o meu punto de vista, non? Todo é revisable, todo isto ten que avanzar, o coñecemento avanza, non temos por que estar instalados en, digamos, ese postulados que son basicamente pois de carácter político, en fin, desde o meu punto de vista, non? Ramón agora xa volveu. Sí, agora xa se lleve ben. Non, pois... Un inciso só, un inciso só por aquí, que había dous comentarios a Héctor, un di ligado co que comentábamos antes, que é interesante comentar que cando a época de Xoana Beltranesa está ao final do conflito sucesorio con Isabel de Castela, condiciona a paz a que deixasen libre algún señorío, así como o Reino da Galiza, as cidades de Zamora e Touro, segundo a crónica do príncipe de Xoán. E logo di, xa ligado co que comentábamos agora, a min que me expliquen se existe, cando menos, o escudo medieval de Asturias, o escudo medieval da Galiza. Asturias nin na semiótica real existía dende o plano da documentación europea, no ámbito da heráldica. E retomamos con Ramón o que comentábamos antes. No, basicamente, a idea, pois creo que está explicada, ou que estaba explicada, tendo que a idea de negar a existencia do Reino de Galiza non se sustenta en ningún tipo de argumento científico, precisamente baséase no combate á verdade histórica e atende pois a razóns de orde político. Pois pola miña parte, nada máis, eu creo que tocamos un pouquiño así, pois diversas cuestións, non, que figuran no libro agora, como eu dicindo ao longo da conversa, agora toca o momento, non, de que a xente pois merque o libro e poida xa informarse e documentarse por si mesma. Mostro por aquí o tedes o libro. Eu botei estes días pois, un vistazo bastante grande, pero agora tamén me toca velo con máis calma. Entón, nada, pola miña parte, agradecer, bueno, di por aquí Héctor, desculpade a lagoa comunicativa, apertas e graciñas, nada, son problemas que pasan e que moitas veces non podemos controlar, é o que teñen as conversas así deste formato, non? Entón, pola miña parte, agradecervos que estiverades hoxe aquí, parabenizarvos tamén por este libro, porque creo que é un libro moi necesario que contribúe a sacar tamén desa escuridade o período do Reino Medieval de Galiza e nada, como digo, darvos as grazas e animar a xente pois a poder facerse con el. Moitas gracias a vos por permitirnos divulgar pois este traballo. Moitas gracias. Graciñas, nada, deixo vos marchar que son as 11:30 e nada, graciñas e seguimos en contacto. Chao, chao, graciñas, chao, chao.